Moi bons días a todos e a todas. Outro venres. Por lo tanto, estamos a falar de Xunta de Goberno. E, a modo de resume, decirvos que vimos de mobilizar na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar 3,2 millóns de euros para deportes e investimentos en concellos. En concreto, 85.000 euros para melloras en equipamentos e infraestructuras deportivas, 500.000 para apoiar o piragüismo, o remo e a vela, 650.000 para clubes deportivos que participan en competicións oficiais de ámbito inferior a estatal e 2 millóns de euros para investimentos en 6 concellos da provincia de Aveiro do plan Máis Provincia. E comezamos cun bloque importante que xa é habitual, que é o deporte, falando do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, porque esta semana vimos de aprobar destinar 85.000 euros para que o Concello de Cambados sustitúa a cuberta do pabillón polideportivo do Pombal. Aquí había unhas goteiras importantes que condicionaban a práctica deportiva e dificultaban o uso normal destas instalacións e vaise proceder á cuberta. E con estes recursos que aprobamos do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, estes 85.000 euros, pois estamos a falar de que levamos mobilizados 3,1 millóns de euros dos 4 millóns de euros dos que está dotado este plan extraordinario. E seguimos, como todas as semanas, axudando os concellos da provincia para realizar unha transformación única no que se refire a equipamentos deportivos. E continuamos falando de deportes, nesta ocasión de modalidades náuticas, porque hoxe aprobamos as bases das liñas de axudas dotadas con $500.000 de euros para apoiar aos clubes náuticos de remo, vela e piragüismo da provincia para este ano 2024. Quen se poderá beneficiar destas achegas? Pois destas achegas poderánse beneficiar os clubes deportivos en ánimos de lucro da provincia que participen en competicións oficiais de calquera ámbito territorial nas 3 modalidades mencionadas: piragüismo, remo e vela. En canto ao reparto, para piragüismo destinamos 280.000 euros, para remo 145.000 e para vela 75.000 euros. As axudas vanse a repartir en criterios de concurrencia competitiva e cada clube poderá recibir un máximo de 25.000 euros sempre a cando non supere o 40% do orzamento presentado. Entre os gastos que se poden subvencionar, pois aquí se poden subvencionar gastos federativos, de competición, de adestramento, de persoal, de material deportivo ou gastos sanitarios. E rematamos co bloque de deporte, falando de outra liña de axudas, neste caso, os clubes deportivos que participan en competicións oficiais non estatais. En concreto, os apoios aquí achéganse aos 650.000 euros, 25.000 euros máis que o ano 2023. E distribúense en 2 liñas. Unha primeira destinada ás competicións non estatais, con un orzamento de 600.000 euros, e aquí cada clube deportivo pode percibir un máximo de 3.000 euros. Que isto hai unha diferencia con respecto ao ano pasado, porque aquí incrementamos en 500 máis. O ano pasado eran 2.500. E outra liña dirixida aos clubes de fútbol de preferente Galicia, Grupo Sur, cun orzamento de 50.000 euros, na que os clubes poden pedir ata 5.000 euros. En ambos casos, o importe máximo non pode superar o 80% do orzamento presentado, que tamén é outra modificación que incluímos con respecto ao ano pasado, cando o porcentaxe que non se podía superar era o 40%. Este ano vamos ao 80%. Os gastos subvencionables pois son tamén os gastos federativos, de competición, de adestramento, de persoal, material deportivo e sanitario. Deporte. Esta Xunta de Goberno, en total, 1,2 millóns de euros aprobados esta semana para o deporte na provincia. E outra proba máis de que este Goberno pois recurre aos feitos. Recurre aos feitos para demostrar o noso compromiso co deporte, que se traduce en recursos concretos para promover a práctica deportiva e a mellora de instalacións deportivas e tamén un apoio a clubes e federacións de todas as modalidades e de todas as disciplinas deportivas. E rematamos xa, como facemos sempre, falando dos investimentos para os concellos ao beiro do plan Máis Provincia
donde hoxe aprobamos 2 millóns de euros para 6 concellos da nosa provincia de menos de 50.000 habitantes. En concreto, estamos a falar de recursos para o Porriño, Poio, Rodeiro, Salvaterra, de Miño, Silleda e Tui. Nas notas de prensa que enviamos posteriormente xa irá ao detalle cada un dos investimentos, pero algúns de grande importancia en base á contía, pois si quería destacar, como pode ser o caso de Salvaterra do Miño, con 490.000 euros para a mellora de viais municipais, en Poio, con 440.000 euros en 2 proxectos, un de 162.000 euros para a mellora de firmes e servizos en Camiño Cementerio, terceira travesía da Seara e Camiño Outeiro, e máis un segundo proxecto de 280.000 euros para a mellora de camiños municipais nos ramais dereito e esquerda da rúa Sartal. E no caso do Concello de Rodeiro, preto de $500.000 para o reforzo e a pavimentación en rúas e viarios das parroquias do Az, Guillar, Santa Mariña de Pescoso, O Salto, Camba, Carguentes, Asperelo e Ernego, que no caso de Rodeiro súmase ao acordo que aprobamos a Xunta de Goberno da semana pasada de 400.000 euros en base ao cal se van a facer arranxos en pistas de calque, acceso á vila, camiño Outeiro a Fraga e Álceme Rañestras. Por lo tanto, en unha semana mobilizamos 900.000 euros para o Concello de Rodeiro. E tamén nestas liña de investimentos aos concellos, ademais de melloras en viais de titularidade municipais, pois incluyen outros investimentos que destinan os concellos para adquirir novos vehículos, para reformar locais, mellorar equipamentos deportivos, entre outras iniciativas. Mobilizamos, dentro dos 48,2 millóns que están orzamentados, 32 millóns de euros. Son os que levamos aprobados a día de hoxe. E, por último, é unha cuestión fora da orde do día, quero vos comentar un tema que ten que ver ca digitalización e municipalismo, porque de xeito inmediato a Diputación de Pontevedra vai poñer a disposición dos concellos a aplicación móvil Meu Concello, para xestionar incidencias e, en xeral, mellorar a comunicación entre os cidadáns e o Concello. Será a partir do 12 de xuño, onde se podrá descargar de xeito totalmente gratuito en Google Play ou na App Store esta plataforma financiada con fondos europeos e dirixida a concellos de menos de 20.000 habitantes. Estará a disposición dos 28 concellos adheridos a Meu Concello, e todos eles van a contar cun novo servizo bidireccional de comunicación. Que quere dicir isto? Pois, por unha parte, os cidadáns podrán informar e enviar fotografías ao Concello de calquera incidencia existente no municipio. Estou a referir cuestións de baches, rotura de colectores, semáforos en mal estado, cans animais abandonados, sumidoiros atascados, todas estas incidencias do día a día. E, por outro lado, o Concello pode atender estas incidencias que lle chegan, pero, ademais, pode remitir, notificar avisos e publicacións informativas que son relevantes para ese Concello, a todos aqueles cidadáns que teñen descargada a súa aplicación. Aquí, xa digo, a partir do 12 de xuño, abonda con darse de alta, notificar de que Concello quere recibir a información e logo xa participas de xeito áxil e inmediato e eficaz para mellorar entre todos a vida do Concello. E é evidente que a digitalización veu para quedarse. En este sentido, a semana pasada informaba que destinábamos 640 equipos informáticos a concellos, pois hoxe sentímonos igualmente satisfeitos facendo a presentación desta aplicación móvil Meu Concello. Eu, pola miña parte, non teño máis nada que engadirvos nos contidos desta Xunta de Goberno e quedo ás pensas das preguntas. Xuño. Sí, nada, en 5 días. Bueno, pois, 1 millón.